outro petroleiro conectado a FPSO, ou se conectados de proa ao costado do petroleiro. E nada, aquí estamos xa con 42 días pola popa e outras 3 semaniñas extra que nos toca por aquí quedar demais en Angola Offshore, aquí como sempre con sorpresas. Pois nada, vamos a seguir atendendo por aquí. Saúdos.